Natura esquece o triunfo ante o Barcelona, eso pensa xa na visita ao Martín Carpena, a cancha do líder. Aliato parase un Fran Vázquez nun estado de forma sensacional. Que non está tan ben é Dani Miller, o pívot do Obradoiro, un dos mellores ante o Barcelona, ten un virus gástrico que o debilitou e que mesmo motivou que esta mañá pasaron as horas no hospital. Malia este contratempo, Moncho Fernández agarda contar con el para xogar co Unicaja. Que Miller é un dos xogadores que por minutos máis tempo traballa deste equipo. Traballa moitísimo, arreo. Outro día, inda que as estadísticas mostren outras cousas, a intimidación que fixo foi grande, o traballo defensivo, e as dúas que tuvo meteunas para dentro, non? Primeiro adestramento do ano no SAR, comezou cos mellores desexos para 2015, e cun paso de páxina da vitoria sobre o Barcelona no último partido de 2014. Yo creo que ya hemos hablado tanto, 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 tanto del Barcelona que nos estamos olvidando de contra quién vamos a jugar, ¿no? Que es pues ahora mismo pues posiblemente el equipo mejor forma de la liga, ¿no? Tenemos que centrarnos en que tenemos quizás un reto mucho más difícil. Un dos quebradeiros de cabeza do Unicaja é o galego Fran Vázquez, heroe o martes contra o Real Madrid. Ahora mismo está xogando que un nivel altísimo, e está xogando con unha enerxía, unha paixón como facía tempo que non llevía, non? E vai a ser un dos xogadores clave que temos que parar, non? Pero non só el. O Unicaja xoga hoxe a Euroliga. O Obradoiro debe superar os andaluces en intensidade, a clave da vitoria sobre o Barcelona. Tenemos que ir con confianza, de saber que podemos competir, tamén sendo conscientes que como te relajes un mínimo, pues, bueno, pues te pasa lo que le ha pasado a todos los que han ido a Málaga. Unicaja, líder da ACB, o terceiro mellor ataque, a terceira mellor defensa da competición. O reto que se lle presenta o Río Natura Mombuse complicado, e Moncho Fernández sinala as claves. Esos dos aspectos sí que van a ser más importantes. El ritmo lo van a marcar las pérdidas y el rebote, más que la velocidad. O triunfo ante o Barça deixou leccións que repetir ante Unicaja. La energía que tuvimos, ¿no? La energía, yo creo que eso es lo básico. En el aspecto defensivo estuvimos muy bien y ojalá seamos capaces de mantener ese nivel ofensivo que fue básico para ganar. Para Unicaja este é o inimigo número un, Alberto Corbacho, o canoneiro, o rei da tripla. Home que os esnaquizou nas últimas visitas de Obradoiro a Málaga. Os galegos gañaron en dúas das tres últimas con 17 puntos de media de Corbacho. Oxe volve, disposto a apurar as opcións de xogar a Copa. E mentras haya opciones, pues vamos a estar aí, ¿no? Así que nos quedan ahora tres finales, ahora vamos a visitar al líder a por todas, ¿no? Unicaja é o líder da competición. 12 triunfos en 14 partidos. O mellor arranque da súa historia. Ven de caer na Euroliga, pero de superar o Madrid na Liga. Os galegos saben que para gañarlles deben conseguir fora o mesmo nivel que cando xogan na casa. E hai que cambiar esa cara, ¿no? Intentar estar concentrados, saber que jugando pues, con intensidad, con agresividad, pues podemos competir muy bien. Y lástima que los últimos partidos por fuera de casa, así que hemos desaparecido unos minutos y se nos ha ido el encuentro. Unicaja Río Natura Mombús, esta tarde a 6, con Fran Vázquez renqueante nos locais e con Miller de baixa nos galegos. Non viaxou por unha doenza estomacal.